seguimos a falar de excelencia académica, da excelencia académica das mulleres na universidade. Está claro que as referentes son fundamentais, que as mulleres precisamos referentes para ter unha conciencia na realidade de que houbo outras antes que nós, que houbo sempre mulleres en todos os eidos do coñecemento. Hai moitas mozas que veñen con moita forza, con moito arranque, con moita intelixencia, con moita capacidade, que teñen uns currículums académicos de excelencia, que nos van a dar moitas alegrías. Dar os meus parabéns ao resto de premiadas, pero non só a elas, senón tamén a todas aquelas mulleres científicas que abriron os caminos para que nós hoxe podamos estar aquí. Paréceme este premio unha gran iniciativa, non só para recoñecer o esforzo de todas, que non é pouco, tamén para reivindicar e visibilizar o traballo das mulleres no STEM. Grazas a estes premios estamos facendo que nenas no futuro poidan estudar esta rama do coñecemento, e iso é moi bonito. E por último, oxalá no futuro haxa moitas máis mulleres no ámbito da tecnoloxía, porque paréceme moi importante. Eu creo que estamos todos xuntos nunha cuestión que quere cambiar o mundo, ¿no? Queremos mudar a sociedade. É importante que estemos en todos os ámbitos, non se pode perder o talento do 50% do mundo. Cando un ve que hai unha mudanza, que hai un cambio, esa mudanza é moito máis fácil que se vaya consolidando e que non deamos un paso atrás. O camiño sigue estando cheo de dificultades, pero tamén de xente valente que o transita.